Se por algo destaca a Semana Santa é polo sentimento relixioso que se acumula en tan poucos días, unhas datas nas que as rúas se ateigan coas procesións, as que acoden tanto devotos como persoas non practicantes. A Semana Santa irrompe cada ano no calendario cargada de fe e devoción, uns sentimentos que experimentan quenes máis viven esta festividade. Con todo, as misas e procesións destas datas non só acoden os máis fieis. A relixión católica conta con millóns de non practicantes en España, o que fai que moitos deles non acodan periódicamente ás liturxias. En las misas, en la bendición de la palma, la procesión, de toda la vida. No, pero Somos antes creyentes, pero non practicantes. solíamos ir, de pequenos solíamos ir. Sí, todo ano, todos os domingos. Por iso, a Semana Santa implica para moitos unha data na que acoder á misa e ás diferentes celebracións. Pois neste caso vai coincidir que sí, que vamos a ver dúas procesións. Sí, pero por casualidade. Por casualidade, porque nos pero carga, todo pasa por porque si no- casualidade. Unha época de maior carga relixiosa que moitos feligreses empregan para reflexionar sobre a fe. Recogimiento, de, pensar un poco, de reflexionar sobre si lo que estamos teniendo precisamente ahora en este nuevo mundo es realmente los valores no solo cristianos, sino humanos. Un pouquiño máis de sentimento, sí, a verdade é que sí. Sí, é moi de iglesia, moi de sentimento. Con todo, moitas persoas creen que as celebracións teñen menos forza a cada ano que pasa. Pero a min antes- últimamente, claro, estamos vendo que isto está perdendo cada vez máis adeptos, non? A ver, é unha cousa bonita que había que mantener nos pueblos, unha tradición, pero por suerte ou por desgracia non podo facer nada, porque xa non estou aquí. Bueno, sí e non, porque incluso xente que ao mellor non vai, ese día sí que se acerca un pouquiño máis.